Hai días que comezan como calquera outro, cun xesto pequeno, cunha rutina, cun camiño que tantas veces fixeches sen pensar. Pero hai algo que sempre volve a aparecer, nunha cor, nun recordo, nun costume que permanece, nunha cidade que sabe quen és, no camiño que fixemos xuntos e no que queda por percorrer. Está no orgullo de pertencer, na forza dunha bancada que empurra, nun momento que nos puxo de pé, nos nenos que aprenden a sentir o mesmo, en todos os que entenden que isto vai de estar, de seguir, de mirar cara adiante, de manter vivo o que nos une, porque o Lugo non se leva só na cabeza, lévase no peito, no impulso de volver, na forza que aparece cando máis importa, e cando chega o momento non fan falta máis palabras, só queda facelo. Boas, que tal? Mira que ao final sigo.